A celebración de Ramos o domingo 2 de abril coas bendicións no Cruceiro de Santa Clara e no Monumento abrirán o programa de celebracións da Semana Santa Ribeirense, que este ano engloba as parroquias de Santa Uxía, Artes, Olveira e Corrubedo. O domingo teremos a celebración, ás 11:30 comenzaremos no Monumento, daí sairemos para a igrexa, no adro da igrexa, se o tempo non lo permite, teremos a celebración de Ramos, e logo despois, do lunes ao miércoles, teremos a posibilidade de acercarnos ás casas. Queremos tamén achegarnos a toda esa xente que pois non pode sair porque son maiores, porque teñen problemas de saúde, pola razón que sexa, non? E poder pois ofrecerles tamén os sacramentos e todo aquilo que lles axuda a vivir a súa fé, aínda que non poida ser pois en comunidade. Entre as principais procesións, destacado o paso que terá lugar o Xoves Santo, coa participación duns 80 cofrades. Este ano contamos máis ou menos, entre costaleiros, cofrades e demais, cunhas 80 participantes. É nada decir que é unha procesión maravillosa, que me encanta todos os anos, estamos moi contentos de volvela a facer e realizar, e quen se queira unir e participar nesta procesión, que se poña en contacto co párroco, mismamente, ca Asociación Cultural Alfaia. É nada, que se unan, que veñan, que é unha procesión moi, moi bonita. O Venres Santo terá lugar no adro da igrexa o Sermón do Encontro, a celebración da Paixón e o Desencravo, e polas parroquias celebrarase un vía crucis con saída dende Corrubedo. No Venres Santo, que pola mañá, tenemos un vía crucis, que creo que vai ser un dos momentos máis centrales da Semana Santa, que non se vivirá na parroquia de Ribeira, senón que empezará dende a parroquia de Corrubedo, ali no faro de Corrubedo, pasando pola igrexa de Corrubedo, pasando pola igrexa Vella de Olveira, ata chegar á igrexa de Artes. Entón, tamén, pois, como unha maneira de participar destas tres parroquias, con todos os xóvenes que se queran unir, e non só os xóvenes, senón que está organizado para todas as parroquias. A xornada do Venres Santo culminará coa procesión do Santo Enterro. A noite do sábado celebrarase a Vixilia Pascual para dar paso á misa solemne de Pascua no Domingo de Resurrección.